Bueno, boas tardes. Teñen que excusar un pouco a hora, a tardanza, pero foi todo moi apurado, dado que se fixo a presentación de Espomar así a unha hora tarde, entonces levou o seu tempo. Bueno, o principal, desde logo, vai ser o que se vai acometer agora aquí pola tarde, as conversas, os diferentes temas que se van a tratar, que eu creo que van ser moi importantes, que complementan perfectamente o que é a filosofía da Feira Espomar. Levase facendo sempre, de forma paralela, as jornadas técnicas e o encontro empresarial que vai ser mañá. O que se trata aquí, lóxicamente, é de reflexar un pouco a preocupación do sector, sacar conclusións e, desde logo, aprender moitísimo. Hai certas circunstancias que eu creo que agora mesmo o preocupan e deben de preocupar o sector, como son o Brexit, como son os descartes, os diferentes caladoiros, o futuro da pesca e, por tanto, lóxicamente, estos foros, estes debates, estas conversas que vamos a ter, que estas conferencias, son fundamentais para poñernos a punto e, desde logo, sacar conclusións e que o sector salga daqui máis reforzado e que salga de unha maneira que as ideas máis claras e, desde logo, tratando de que se solucionen os seus problemas máis inmediatos. Bueno, temos aquí a conselleira de Mar, que vai ser quen vai a inaugurar as xornadas técnicas. Lembrar que mañá temos un encontro empresarial e volvemos a ter mañá pola tarde a continuidade destas xornadas. Invitar a todos, espero que disfruten e salgamos de aquí un poquinho máis convencidos, máis sabedores do que é a problemática do mar e, sobre todo, saber as solucións que ten. Moitas gracias. Moitas gracias, alcalde, compañeiros de mesa, amigas e amigos, moi boas tardes. Esta mañá tiven o placer de inaugurar a 17ª Feira Espomar e agora, apenas unhas horas despois, xa me toca tamén inaugurar estas xornadas, polo cal o primeiro que queiro é testificar a miña satisfacción e a miña gratitude por esta deferencia que me facedes. Tamén esta mañá comentaba o rápido que pasa o tempo, o bo saber da Fundación e a experiencia que esta Fundación ten adquirido e tamén o exemplo que dela debemos de sacar de estar unidos para levar a cabo e aporto bo proxectos como o proxecto desta feira. Esta feira non é só unha das máis importantes de carácter marítimo a nivel internacional, non son só unhas xornadas de amplio interés para o sector, senón que tamén está o encontro empresarial de organizacións pesqueiras, son tamén as visitas ao barco boniteiro da Reina do Carmen, é o homenaxe ao Servicio de Salvamento Marítimo de Galicia e tamén son as degustacións de produtos do mar. Realizaba tamén hoxe pola mañá un pequeno balance dos datos que de forma máis significativa nos permiten analizar o presente e a viabilidade futura no ámbito marítimo pesqueiro galego. Cuotas. Para 2017 conseguimos incrementalas de forma global nas especies de principales obxectivos nun 5%. E aínda sendo pouco, é sempre un avance que esperamos que se incremente. Composición da flota. No ano 2016, o número de barcos pesqueiros incrementouse lixeiramente, alcanzando hoxe un total de 4.425 unidades. Empleo no mar. Desde xaneiro de 2016, ganamos en afiliacións ao Instituto Social da Mariña en 274 personas. Descargas de pesca fresca. Entre 2013 e 2016, o valor do pescado de marisco fresco en Galicia incrementou un 19% e no mesmo período a cantidade descargada aumentou un 15%. O valor económico das ventas de peixe fresco en 2016 foi de 491 millóns de euros por 188.000 toneladas descargadas. Con estes datos creo que podemos facernos unha composición de lugar máis que estruturada do noso sector pesqueiro. Entrando na materia que esta tarde me trae hoxe a estar con ustedes, gustaríame resaltar a importancia das xornadas que nestes momentos comenzan e é que a vista dos relatores que estes días nos van a acompañar e tendo en conta os temas que se van a abordar, parece obvio que de novo acertamos. É un éxito da organización no que edición tras edición estas xornadas suscitan un forte respaldo do sector marítimo pesqueiro e un amplio interés por a prensa especializada. A elección das temáticas a tratar e a súa correspondencia coa actualidade dos avatares que vive o sector son clave, sin perder de vista a apertura do debate con personalidades de alta responsabilidade
na toma de decisións en cuestións de verdadeira trascendencia para todos os que formamos parte do ámbito pesqueiro en Galicia. Hoxe por hoxe e a corto plazo, as consecuencias da salida do Reino Unido da Unión Europea é por excelencia o tema máis preocupante para a Galicia mariñeira. Antes de dar paso á celebración da primeira mesa, gustaríame aportar o meu graniño de area e compartir a experiencia vivida hasta o momento pola Xunta de Galicia e os visos de futuro que para a Administración galega ten esta materia. A nosa preocupación inicial centrouse en coñecer os aspectos sobre os que deberíamos poñer toda a nosa atención, tanto nos planos xurídicos como nos administrativos e tamén no organizativo. Foi por iso que encargamos ao Instituto Universitario de Estudios Europeos Salvador de Madariaga da Universidade da Coruña un estudio no que se analizase o alcance xurídico e administrativo, así como as posibilidades de actuación a futuro do Brexit, co obxectivo de defender a flota galega ante o acordo último entre o Reino Unido e a Unión Europea. Dito estudo, viña a decirnos que o Brexit é e será un proceso negociador complexo que pode dilatarse no tempo, pois si ben é certo que todo dependerá dos termos específicos que se fixen nos acordos entre o Reino Unido e a Unión Europea, tamén o é que existen determinados aspectos que dependerán únicamente das decisións unilaterais que adopte o Reino Unido. O estudio foi presentado a todas as institucións coas que colaboramos activamente e coas que compartimos as mesmas inquietudes e obxectivos, ao Consello Galego de Pesca, ao Parlamento de Galicia, ao Ministerio de Agricultura e Pesca, Alimentación e Medio Ambiente, a representación permanente de España ante a Unión Europea e a Dirección Xeral de Asuntos Marítimos e Pesca da Comisión Europea para a súa análise e consideración. Sin entrar nas particularidades e nos escenarios que en dito estudio se definen, quedamos coa idea principal de que o Brexit non ten por que perxudicar ao sector pesqueiro galego. Sin dúbida, haberá aspectos nos que a nosa situación mellore, pero tamén haberá outros nos que poida empeorar. A cuestión fundamental aquí será a relevancia da que se dote a pesca no proceso negociador. Neste sentido, o fundamental é realizar un seguimento continuado de dito proceso, preparar as posturas que defenderá a Unión Europea, buscar as vías de acceso ao proceso decisorio e facer que a pesca sexa unha cuestión de peso nos comités de traballo que negocien como se plasmará o Brexit. Con ese plantexamento, o noso traballo pasa por conseguir todos os datos de alcance do impacto do Brexit e todos os argumentos necesarios para minoralos e revertelos dende Galicia e dende Europa. É por iso que este ano a nosa folla de ruta estará centrada, tras a elaboración do informe xurídico administrativo, nunha primeira cuestión de seguimento e argumentación, o impacto económico do Brexit en cada un dos subsectores da cadena mar-industria, de cara a buscar e obter os apoios necesarios para a súa minimización. Por iso, neste momento, a doutora Carmen García Negro, profesora de Economía Aplicada, experta en Economía Pesqueira da Universidade de Santiago, autora das tablas Input-Output da pesca galega e tamén presente nesta mesa, está coordinando a elaboración dun informe. Creo que non podemos buscar persona que mellor conozca ao noso sector e que mellor defenda os nosos intereses. Nese informe serán analizadas cuestións como o posible impacto por cese da pesquería e de acceso ás augas británicas, as liñas de afectación derivadas da participación do Reino Unido nas cuotas pesqueiras da NEAF e do acceso comercial aos mercados europeos. Hai que ter en conta que a interrelación entre produción e comercialización pode achegar consecuencias indirectas non contempladas, polo que a cadena de derivacións debe ser analizada a fondo nunha segunda fase de revisión das ramificacións do Brexit. Partindo deste breve análisis, temos unha folla de ruta ambiciosa que desenvolver se queremos cumprir co obxectivo de fortalecer a posición da nosa estrutura marítimo-pesqueira ante o Brexit. Esta folla de ruta terá varios pasos, ademais dos que xa demos e dos que estamos dando. Recadar o sustento administrativo para lograr que veña a Galicia o Laboratorio Comunitario de Referencia para o seguimento dos contaminantes virais e bacteriolóxicos dos moluscos bivalvos, asegurarnos de que o impacto do Brexit non supoña unha merma do FEN, buscar aliados entre as rexións e sectores pesqueiros europeos e un longo etcétera. Temos moito traballo por diante
e teremos que, con toda seguridade, ir reposicionando elementos e argumentos nun proceso vivo que será longo e dificultoso. Consideramos que coas aportacións de todos os axentes que conforman o sector, como hoxe se representan aquí nesta mesa, poderemos seguir mantendo o liderado neste proceso e facer valer os nosos argumentos. Contamos con todos vós para esta labor, pois queremos e debemos liderar este proceso e en este camiño no que xa estamos un paso por diante, porque tan só a rexión de Bretaña en Francia ten algo realizado neste aspecto, si ben de alcance moito máis xeral. Por iso, tamén debemos contar co voso apoio, e aquí permitídeme que termine como comecei estas verbas, resaltando a importancia de estar xuntos. Nesta materia, como en moitas outras, todos facemos falta e todos debemos implicarnos a fondo polo ben do sector marítimo pesqueiro. Desexo de corazón que estas xornadas nos brinden unha oportunidade de seguir traballando xuntos por defender os intereses dun sector que, como exemplo, para Burela é do máis importante. Máis nada, moitas gracias.